ocasión las palabras del secretario de Orientación Gatiga en la comarca de Vigo, compañero Anso. Ben, boa tarde a todos e a todas. Grazas por un mes máis estar aquí concentrados para exixir o indulto aos compañeros Carlos e Serafín. Temos que lembrar que van facer en xaneiro do vindeiro ano 4 anos que están agardando para a resolución da solicitude de indulto. Unha situación totalmente injustificable que o Goberno do Estado do Partido Popular ainda non foi aquel de resolver esta solicitude e que manteña a estes compañeros nunha situación de incerteza en relación ás súas vidas e en relación a esta condena totalmente injusta. Estes non son os únicos traballadores que condenados a 3 anos de cadea. Como xa temos falado en moitas outras ocasións, a aplicación do famoso artigo 315.3 do Código Penal, que é o que utiliza o Goberno a través da Fiscalía para pedir condenas de 3 anos de cadea a numerosos traballadores e traballadoras ao longo do Estado por exercer un dereito democrático como a folga ou a participación nun piquete. Este artigo do Código Penal vixente desde o ano 95 ten suposto, segundo algúns datos, que se teña solicitado cadea a nivel de Estado alrededor de 300 sindicalistas segundo a diferentes fontes. É unha criminalización, como xa temos apuntado en numerosas concentracións, dos movimentos sociais. O Partido Popular pretende criminalizar a folga, pretende criminalizar aqueles movimentos sociais e a clase traballadora que intente movilizarse e defender os seus dereitos. Estamos nun momento de involución do Estado, porque non son só recortes nos dereitos laborais. Tamén estamos a vivir recortes nos dereitos individuais, nas liberdades. Quero lembrar esta semana recentemente o xuizo a 12 rapeiros dun colectivo musical na que se pide por parte da Audiencia Nacional nada menos que 2 anos de cadea pola letra das súas cancións. Pero tamén quero lembrar a outras persoas que teñen sido detidas ou condenadas polos seus comentarios nas redes sociais. Pero estamos a vivir uns anos complicados de recortes sociais, pero tamén que afectan as liberdades individuais. A resposta dos movimentos sociais, a resposta da clase traballadora, ten que ser a mobilización, a resposta na rúa. Non se pode permitir que un goberno como o do Partido Popular, na que numerosos militantes, cargos políticos, son acusados de corrupción, un goberno que está ao servicio do capital, que traballa contra as maiorías sociais, pretende dar lecións continuamente de Estado de Dereito e de democracia cando a súa práctica de recorte de liberdades e de dereitos. Como é comprensible un Estado que se diga democrático que condena a traballadores polo simple feito de participar nunha folga nun piquete informativo ou que permita condenas como as que acaba de apuntar solicitudes da Audiencia Nacional de 2 anos por unos comentarios no Facebook ou que simplemente por as letras nunhas cancións. Non é comprensible, non é aceptable. Non estamos realmente nunha democracia na que se garantan as liberdades e os dereitos. Non é unha justiza igual para todos. Aquí a justiza se aplica de acordo cos teus apelidos ou coa tua clase social. Non é certo que seamos todos iguais diante da lei. Non é certo. Por tanto, vamos a continuar o que nos traemos aquí, que é un grito dos compañeros Carlos e Serafín. Xa se informaba na anterior concentración que temos solicitado unha entrevista coa subdelegada do Goberno en Pontevedra e tamén nos vindeiros días as 3 centrais sindicais imos solicitar unha xuntanza co delegado do Goberno en Galiza. E seguiremos coas concentracións e seguramente con outro tipo de mobilizacións. Non pararemos, os compañeros Carlos e Serafín saben que contan con o seu apoio, con a súa solidaridade ata conseguir o seu indulto. Por tanto, adiante, Carlos, Serafín, indulto xa! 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 Carlos, Serafín, indulto xa!